O Partido Popular quere facer unha oposición proactiva e positiva na Deputación de Pontevedra. Para el, o Grupo Provincial presentou esta mañá os 3 eixos de actuación sobre os que traballará durante os vindeiros 4 anos. O primeiro que reclaman os populares é o trato igualitario entre os concellos. Queremos bases claras e concretas onde haxa un trato igualitario que cun carácter técnico todos os concellos da provincia de Pontevedra teñan garantizado o acceso ás súas solicitudes e, sobre todo, a definición de que quenes concorran a estas subvencións, a estes convenios e a estas propostas de concorrencia competitiva teñan un trato igualitario na súa concesión. Quero recordar aquí que no pasado mandato hubo 2 plans outorgados a dedo polo bipartito da Diputación que foron os seguintes: o Plan de Porense e o Plan de Reequilibrio. Dos 10 concellos que máis fondos recibiron nestos plans, 8 eran do BNG e do Partido Socialista. Dos 13 concellos que non recibiron un só euro destos plans, 12 eran do Partido Popular, unha porcentaxe que canta os números cos que o Partido Popular se enfrentou á anterior Diputación de Pontevedra durante o pasado mandato. Outro dos asuntos nos que traballará o Grupo Provincial do Partido Popular é a creación dun plan específico para os concellos do rural, co obxectivo de loitar contra a despoboación. A Deputación non pode ser unha plataforma de lucimento personal e, para os concellos pequenos, o maior problema é o despoboamento. A Xunta de Galicia está incentivando leis, está tomando medidas para loitar contra esta situación e queremos preguntar onde está a Diputación de Pontevedra. Pedímoslle que dean un paso á fronte, que lideren aos concellos da provincia de Pontevedra, que sexan socios preferentes dos concellos pequenos á hora de presentar proxectos europeos, iniciativas que poidan dar medidas para solucionar esta problemática. A última medida sobre a que quere profundar o grupo encabezado por Jorge Cubela é sobre a situación de confrontación da Deputación de Pontevedra coa Xunta de Galicia. Os populares tenden a súa man para chegar a acordos e entendementos en aspectos básicos. Dende os acordos conseguese avanzar, buscando inimigos exteriores, o único que se consigue é ralentizar, desviar a atención e obter máis problemas que solucións aos concellos pequenos. Mais aló de botarlle a culpa aos demais, cada administración debe de asumir pois as súas competencias e, dende aí, posibilitar que os concellos teñan acceso a unha maior financiación, a un maior sistema de cooperación e a un maior sistema de lealdade institucional. Con estes 3 eixos principais, o Grupo Provincial do Partido Popular asegura que intentará traballar conxuntamente co Goberno da Deputación naqueles asuntos nos que estean de acordo, pero advirte de que fará oposición cando, na súa opinión, non se estea a facer o mellor para os veciños.